O carballiñés Jesús Carballido vai a levar unha exposición de arte ao Auditorio Mar de Vigo o 22 deste mes de setembro. O carballiñés Jesús Carballido abriunos as portas do seu taller para amosarnos a exposición que levará esta semana ata Vigo para que sexa exposta no Auditorio Mar de Vigo. As pezas que amosará son collages feitos por el mesmo, algún aínda en proceso de realización. Esta é unha técnica que el domina. Serán un total de 70 pezas, entre as que tamén hai esculturas e que conformarán a primeira exposición individual do artista en Vigo. A inauguración será o día 22 de setembro, ás 8 da tarde, e estará dispoñible sobre os 2 meses. O artista Jesús Carballido contounos máis detalles desta exposición e da sensación de oportunidade de poder amosar as súas obras nunha exposición individual. Últimamente estou ultimando a exposición que vai a ter lugar en Vigo, no Museo do Mar, o día 22 deste mes de setembro. Entón, pois, estou ultimando algunha obra que ainda non está acabada, facendo unha selección de obra. Bueno, pois dicirche que máis ou menos o que vou a expoñer van a ser dibuxos, vai a ser sobre todo collage, que é a disciplina onde eu me desenvolvo mellor, e tamén algo de escultura, eso máis ou menos. E o número de pezas será como aproximadamente como 70 obras, ou así, será o que expoña ali. Bueno, eu agradezco moito a oportunidade que se me dá de expoñer neste lugar, porque claro, o sitio é fantástico. E eu en Vigo fixera algunha exposición pero colectiva, pero ningunha individual, e de tanta obra tampouco tanto, pero bueno, claro, como a sala do museo é inmensa, pois hai que ir con un gran número de obra, claro, evidentemente é unha gran oportunidade, si, teño que aproveitala, claro. Bueno, pois agardo que teña unha repercusión, unha gran ciudad, pois todo irá unido, todo. Todo o que sume para a arte, non? Pois para min sempre estará mellor. Que eu expoña, que expoña outra xente, que se xunte moitas disciplinas, todo eso, pois perfecto, sí.